Boas, este é o traballo de Lara, Laura, Fátima e eu, e estes son José e Pitusa, os que van a participar no debate. Credes que o galego se fala na maior parte de Galicia? Eu creo que no. Ah, pois eu creo que sí. Por que crees que sí? Principalmente na, no, nas aldeas e todo, todo se fala, penso que en galego, eh? Eu creo que no. Por donde estou eu, ou sí, ou pola calle, ou sí, normalmente falan castelán. Vamos a ver, falábase antes, non lle aprendías aos teus fillos a falar en galego. Enseñábanlle o castelán. Por exemplo, a mí meu pai xa aprendeu a falar en castelán. Claro, claro. E túas tías tamén. Porque antes era eso tal. Ahora non, pero nas aldeas normalmente, a máis, incluso había palabras que eu non as sabía. Que credes que vai pasar co galego no futuro? Yo por mi parte creo que se va a dejar, no dejar de hablar, sino que cada vez se habla menos en institutos y así. Por ejemplo, los profesores, a no ser que sea de gallego, los de inglés y así, si te tienen que explicar algo en castellano, te lo explican en español, en castellano, vamos. Uh -huh. Non sei. Aí xa eu o que digo é eso, que ahora hai dan clases de galego que antes non daban. En que ambiente credes que se fala máis o galego? Nas casas, na calle, familia... Que credes? Eu creo nas casas. Yo creo que también. Por ejemplo, cuando estoy con vosotros o así con los abuelos, si me hablas en gallego también hablo en gallego, también respondo en gallego. Eu penso que máis se falan nas casas. Fora, se vas a un supermercado Claro, así. normalmente en castellano. Sí. O galego, cando chegou a Galicia, despois de unos cuantos anos e tal, conseguiu dominar aquí en Galicia. Credes que o galego poderá darlle a volta á tortilla nalgún momento? Yo creo que no. Yo creo que ya está installizado el gallego y que queda, o sea, installizado el castellano y que queda gente que aún sí que aún habla gallego y bastante gente, pero creo que el castellano sí, ya se... Penso que non... Eu creo que se falarán sempre as dúas lenguas. Sí. O galego e máis o castelán, penso. Pero pienso que el castellano está un pouco por encima y que siempre va a estar un pouco por encima porque hai máis hablantes. Eu penso que sí tamén. Credes que o galego é un idioma? Sí, yo creo que sí, que un idioma sí que es porque hay gente que se entiende, o sea, en plan de hablan gallego y la otra le responde en gallego y eso verbalmente es un idioma. Que no sea tanto como el castellano, no, pero un idioma sí. Tú, Pitusa? Pois non o sei, porque mira, hai persoas que non son de Galicia, falan do galego e din, é esta que está dicindo? Un dialecto, pero como un idioma solo aquí en Galicia. Ya. Fora de Galicia, a onde vas co galego? A onde vas? Eu onte fun a visitar a unha señora, ten outra señora que está coidando, e díxolle eu, Chelo, entiendes el gallego? É valenciana. Tiene que falar en castelán. Ya, a ver, el gallego puede costar más, pero yo, por mi parte sí que es un idioma. Eu como un idioma non o teño, pero bueno. Nas novas xeracións, o sea, a xente nova, os meniños, credes que importa tanto o galego? O sea, falan máis en galego como antes, menos, máis que os maiores? Depende, o sea, si los padres hablan en castellano, pues seguramente el niño va a hablar en castellano. Si los padres hablan en gallego, van a hablar en gallego. Vamos a ver, algúns, xa non vou dar nombres, falan o galego e as palabras que falan, a verdad que están simpáticas. A mí faime moitísima gracia oílos falar. Sí, pero la mayoría de niños ahora que ves así que son pequeños, así hablan en castellano. Ves muy pocos que te hablen en gallego. Sí, meten algunhas patadas, así como dixo eu, de galego, pero sí. Faláchedes ou falades dende pequenos o galego? Yo no. Yo desde que soy pequeño mis padres siempre hablan en castellano y siempre hablo en castellano. Sé hablar gallego porque los profesores me daban gallego y mis abuelos hablan en gallego, pero desde pequeño hablo castellano. Eu sí, desde pequena sí falo castelán, pero o normal é o galego. Falo sempre en galego. Sí. O sea, de cando eras pequena educáronche en castelán. Sí, o sea, é que cando era pequena nos colegios non se falaba, non había unha materia de unha asignatura de galego. De galego. Todo era en castelán. Bueno. Penso que o que falaba galego, que falaba así sin que. Ahora sí, pero antes ibas ao médico e cando ao mellor te soltaba: "Mamá, eu non quero isto". Miraba o paciente, que te entraba así todo, entende, como que di, estás veñen do monte. Ahora no, ahora no. Ahora además están simpáticos os niños cando falan galego, a me gustan. Vale, pois ata aquí, moitas grazas aos dous por Nada. participar e por Nada. axudarnos. Hasta outra, esa. Hasta outra.